Son 3 quendas as que temos unha quenda de mañán, temos unha quenda de tarde e unha quenda de noite. Na mañán, bueno, pois un día como hoxe que pode haber xeada, que pode haber complicacións na circulación, pois ao mellor pois temos moitas chamadas en vías, no Bram, pois ao mellor céntrase máis na parte marítima. Cal me gusta máis? Bueno, a ver, para conciliar ca miña familia, gústame máis a de mañá. Cal disfruto máis? Ao mellor, quizás a da tarde. E cal é a máis complicada? Porque son 10 horas, porque, bueno, dependendo do día, se pode complicar co tipo de chamadas que entran, a da noite. Son as que a min máis me desconcentran. Personas que pode ser que chamen, que estén ebrias, que realmente posiblemente non teñan unha emerxencia, pero nese intre pensan que poden tela. E, bueno, pois te descolocan un pouco, tes que ter paciencia, tes que ter poder de escoita, e ao mellor pois son as 4 da mañán, as 5 da mañán, e claro, hai que ter concentración e aplomo para poder, digamos, aguantar ese tipo de chamadas que non son agradables. Desde que sabes que vas a vir a traballar, evidentemente, tanto a túa mente como o teu corpo se poñen en alerta. Ves a traballar e non ves a traballar para vender zapatos, respetando todos os traballos, evidentemente, pero o teu corpo se pon en alerta. Ves a unha central de emerxencias e non vas a recibir chamadas que non sean de unha emerxencia. Vas a recibir chamadas onde hai persoas que necesitan a túa axuda e necesitan que cheguen ali os medios o antes posible. E no teu subconsciente, desde que sales da casa, te preparas para ese traballo. Hola. Hola, que tal a noite? Hoxe cansada, houve moito traballo. Vaya, ahora hai que desconectar e descansar un pouco. Sí, a ver como queda mañán, porque agora estaba vendo un mogollón de chamadas de árboles e cousas así. Pois, a ver, habrá que leválo coa maior paciencia. Sí, eu vou descansar, que teñas bo turno. Descansa, guapa. Chao. Chao. Centoce Galicia, bo día. O primeiro que hai que facer é saber que é o que queda pendiente das quendas anteriores. Así que nos mandan a todos unha mensaxe co que queda pendiente, co que hai que seguir revisando por se acaso entran chamadas acerca desa incidencia. Avisos que temos que ter en conta para o noso traballo. Despois abrimos o programa, poñemos os cascos e recibimos as chamadas. A exixencia é estar concentrada no teu traballo a pesar do que che entre. No noso traballo hai un seguimento constante das nosas chamadas, do tempo que tardamos en contestar, do tempo que tardamos en recibir esa chamada e esa información, é dicir, toda a información que nos dan da localización, de o que sucede, que tipo de emerxencia é, vai sempre dentro de uns estándares de tempo e tamén temos un tempo para facer a xestión da chamada, é dicir, non solamente a recibimos, senón tamén que a xestionamos e avisamos a todos os medios que se requiren nesa emerxencia.
Todo eso está establecido por tempos e todos debemos de cumplir esos tempos. Hai uns controls de calidad que debemos de cumplir e debemos de seguir. Eses controles o que che aumentan é a presión sobre, porque as túas preguntas están establecidas, dentro de cada protocolo tes unhas preguntas que facer e a persona que está contestando non está pensando nos meus tempos, así que é unha presión añadida. Hai persoas que se bloquean, hai persoas que están nunha situación na que están moi nerviosas e non dan contestado o que ti lle preguntas. Esa presión queda dentro, ao final os operadores sempre acumulamos estrés, acumulamos un nerviosismo latente que nos acompaña en toda a quenda. Toda esa información que requiren os medios para poder chegar a donde teñen que chegar, para saber o que necesitan, non é fácil conseguila dos alertantes. Os alertantes o único que queren é que chegue ali alguén para que lle axude. Evidentemente, eu, se estuvese nese lugar, querría o mesmo. Todas as preguntas que nos facemos son moi necesarias. Ás veces os propios alertantes se queixan de todas as preguntas que facemos, pero son necesarias porque os medios non las piden, porque nós as precisamos para localizalos, para saber que é o que sucede, saber quen ten que achegarse ali. Se é un accidente de tráfico e unha persona está atrapada, necesitamos saber que está atrapada, senón non podemos enviar os bombeiros con un equipo de escarcelación. Todas as preguntas son necesarias, que se contesten o máis, non sei como decilo, non é tranquilidade o que quería decir, pero si nese intre se necesita un pouco de frialdade. Eu estuve na outra parte e sei que non é tan doado. A situación é máis complicada que todo eso, cando un está en tensión, di o que pode decir. Para eso nós tamén intentamos centrar a persona, adaptarnos a ela e intentar que baixe un pouco a presión para poder despois seguir cas preguntas e saber o que sucede. Todos os operadores, meus compañeiros e eu, sabemos todos os protocolos que temos. Temos que coñecer en cada unha das emerxencias en que protocolo ubicar esa emerxencia. Son preto de 170 protocolos e dentro, é dicir, en cada tipoloxía xeral hai subtipoloxías, pero ademais temos a axuda da nosa documentación, os nosos programas, a noso aplicativo nos permite saber e confirmar que todos esos organismos son os que temos que chamar. Temos ferramentas que nos axudan a comprobar que estamos facendo ben o noso traballo e que son esas, porque varían, hai cambios constantemente nesas movilizacións. A miña relación cos meus compañeros é moi boa, levome ben con todos, non hai con ninguén que teña problemas, e a relación cos medios, pois, ás veces, pois é complicada. Todos estamos a unha, son moitos medios e moitas incidencias e nos dispoñemos da información que nos dan os alertantes, que ten que ser recollida en moi pouco tempo e dunha maneira concisa. O noso coordinador ou coordinadora nos apoia sempre que temos, ás veces, temos moitos protocolos dentro do noso traballo e moitas subtipoloxías. Pero a veces recibimos chamadas donde non se pode encadrar moi ben dentro dun protocolo conciso, así que as nosas coordinadoras nos botan unha man indicándonos cal sería o mellor, cando son necesarios chamar a máis medios ou é necesario informar a máis recursos, tamén nos lo indican. Todas as dúbidas que podamos ter, elas non las resolven. Bos días, Chus. Hola, ¿qué tal? Son 20 minutos, despois, temos tempos en cada hora o descanso de pantalla, pero, somos moitos no turno, co cual
temos que sempre estar mirando os nosos tempos para poder salir todos, non? Normalmente os tempos cortos son os que sirven para ir ao cuarto de baño ou para, se hai algunha chamada complicada, pois sí, aproveitas para despexarte un pouco. Eu vivín nunha situación de, bueno, violencia de xénero con nenos implicados, e cando sales de esa emerxencia que foi moi complicada, cando eu salín estaba a miña compañeira tamén do 061 que había estado atendendo a parte sanitaria, e as dúas coincidimos fora como necesitando aire, porque era como que se nos había acabado o aire, as dúas coincidíamos e necesitábamos aire, necesitábamos respirar, aquelo había sido demasiado para nós, non? Bueno, esa en concreto que me vai a quedar para a miña vida no meu recordo, pero despois hai outras moitas que tamén son complicadas e que necesitas eso, tomar un pouco de aire, respirar, cambiar a visión do que tes unha pantalla por algo que sea efímero, unha conversa con algún compañeiro, inda que sea de outro servicio, cambiar o rol de ser xestora de emerxencias a ser persona normal. Sin decirnos que habíamos sido as operadoras que habíamos atendido aquela emerxencia, sabíamos que éramos nós, así que nos miramos as dúas e me dixo: "Me la pasaste tú?" E digo: "Sí." E non había moito que decir, non dixemos moito, solamente que pasaba. Nese intre, pois, te envolves nun momento de frío para non expresar o que sintes, nin esos sentimentos encontrados que se producen dentro de ti, de horror, de impotencia, porque ao final non podes facer nada. Así que tens que atender a chamada o máis fríamente posible, o máis concentradamente posible, para atender todo o que che están dicindo, escribir todo o que che están dicindo, que non quede ninguna información sin registrar, e mobilizar os medios que se necesitan rapidamente para ali. A parte emocional, esa, bueno, vai co tempo, porque da mesma maneira que non a olvidas, faise parte de ti, igual que un montón de emerxencias nas que houve vidas en perigo, fanse parte de ti. Ao final conviven, as recordas cos teus compañeiros, hai un montón de emerxencias que recordamos entre todos, fechas sinaladas, situacións complicadas, e, bueno, sempre quedan aí, forman parte de ti. No día a día pensas en un montón de situacións nas que os teus fillos poden estar, e iso vai contigo. Faste máis hipersensible a situacións na vida diaria, máis precavida cos enchufes, máis precavida coa carretera, máis precavida, e sempre hai ese e si, porque no teu traballo vives moitos e sis. Bueno, ahora comer, descansar un pouco, pero o día continúa, cada un ten a súa vida igualmente fora e hai que responder ás necesidades dos que están aí esperando por un. Galicia, boa tarde. 112 Galicia, boa tarde. 112 Galicia, boa tarde.